Son tempos convulsos pro pequeno comercio local. A liberalización de horarios, as eternas rebaixas ou os cambios que trouxo a venda por internet levaron o Consorcio do Comercio do Salnés e a Zona Aberta a unir forzas na procura dun cambio legislativo que garanta a supervivencia das tendas de proximidade. Ambos colectivos mantiveron a xuntanza con Sol Vázquez, a directora xeral de Comercio da Xunta. Fomos a falar con ela, sobre todo para presentarlle todas estas dúbidas e todas estas inquietudes que teñen os asociados, non de que agora mesmo realmente está nos sendo moi complicado manter os nosos establecementos comerciais abertos e manter un nivel de ventas aceptable para que isto sigan funcionando, precisamente por ese tipo de temas, como pode ser tanta liberalización no tema das rebaixas, os problemas que temos coas ventas de internet, os problemas de apertura de domingos, que está nos sendo moi complicado, cada vez se está facendo máis costa arriba. A resposta que lle deu a Xunta ás súas inquedanzas pon todo o peso da decisión dun cambio da normativa na Administración do Estado. Ela vai trasladar estes problemas tamén a Madrid, porque evidentemente a lei agora que nos está, regindo, é unha lei non autonómica casi, senón estatal. A lei autonómica rígese pola estatal, e esta incluso pola europea, non? Eu penso que nós temos diferentes particularidades, non temos o mesmo tipo de establecemento comercial e cada rexión debería de ter unha independencia neste sentido. Os comerciantes din que nesta loita van continuar unidos facendo forza para gañarlle a batalla ás grandes superficies. Evidentemente non é o mismo que o fagamos un ou dos asociacións que o fagamos moitas asociacións. Teñen que darse conta que somos moita xente que traballamos no pequeno comercio. Algo temos que estar facendo, porque senón é imposible que sigamos abertos. Un dos seus principais cabalos de batalla é que os descontos, promocións ou saldos se acouten a uns determinados límites, tal como se recollía na anterior legislación. Piden que por lei se regulen unhas datas para poder aplicar este tipo de incentivos.